Ola, eu sou Mateo Pérez Vázquez e hoxe vou falar do libro Iridium. Iridium está feito por Francisco Castro, nado en Vigo, e hai que destacar o seu premio García Barros. Iris é unha rapaza a cal a atropellan, e que é 7 meses inconsciente. E despois desto, ten que empezar bacharelato. Un problemón enorme, non? E máis disto, o seu mozo lle pon os cornos. E despois, según vai avanzando a historia, descubre que xa lle estaba poñendo os cornos antes de que a atropelaran, e non despois, como ela ao principio quiso que o seu mozo pensara. Pero non iban a ser más noticias para Iris, xa que fai migas cun rapaz chamado Mario, que é moi rebelde e ven dunha expulsión, e a súa conta de Instagram sube exponencialmente, xa que Iris ten unha enfermidade que os ollos non teñen o mesmo cor, un verde e outro azul, que isto ao público pois lle fará moi atractivo e moi guai, entón empezarán a seguir. O meu personaxe favorito é Iris, xa que é un personaxe de superación, xa que non sería nada fácil que a ti te atropelaran e que 7 meses inconsciente, que o sea, 7 meses perdidos da túa vida sin facer nada. Pareceme unha rapaza moi intelixente e que moi guai, xa que resolve os seus problemas a súa maneira e non ten medo de outras persoas ou que opinen mal dela. Este libro gustoume moito, xa que ten páxinas moi cortas, e xa me gústame, ten unha letra moi grande, e quitando isto, é unha historia bastante boa, de cotilleos, que a min eso gústame bastante, e ten uns personaxes moi chulos, por así decirlo, moi redondos, o sea que van cambiando conforme va avanzando a historia, e eu recomendo lelo. Ata loguiño.